As persoas con dano cerebral necesitamos rehabilitación especializada. Mañán pode ser ti. O ictus pode facer que nun segundo a outro esquezas o nome da túa filla. Un traumatismo cranoencefálico pode ocasionar que non sexas capaz de atarte os zapatos. E un tumor no cerebro pode provocar que non saibas como relacionarte con teus seres queridos. Son 3 exemplos de como un dano cerebral pode cambiarche a vida de maneira súbita e inesperada, pasando de ser unha persoa autónoma a alguén que necesita de apoio nos actos máis esenciais da vida. Esta perda de capacidades supón un gran pau non só para un medio millón de persoas con dano cerebral que vivimos en España, senón tamén para os nosos familiares e amigos. Hoxe, 26 de outubro, día do dano cerebral, queremos expoñer a necesidade de que todas as persoas con dano cerebral podemos acceder desde o minuto cero a unha rehabilitación específica e especializada, independentemente de onde vivamos, da cidade que teñamos, das escolas que nos quedaron e o diñeiro da nosa conta bancaria. A neurorehabilitación é fundamental porque nos pode permitir recuperar a nosa antiga normalidade nas mellores condicións posibles. Que despois de ter un dano cerebral poidas coller un autobús, subir unhas escaleiras ou lembrarte de felicitar a tua irmá polos seus aniversarios. Para iso debe existir unha coordinación sociosanitaria que, coa activación dun código dano cerebral, non se deteña tras recibir a alta hospitalaria. Agora isto non é así. Agora a metade das familias e persoas con dano cerebral saen do hospital sen información sobre onde continuar a rehabilitación a partir dese momento. Queda por diante un labirinto de dúbidas e preocupacións no que a recuperación corre o risco de estancarse ou mesmo de dar marcha atrás. Por iso é necesario que haxa servicios de atención ao dano cerebral en todos os puntos do país. Unha rehabilitación que chegue a todas as cidades e a todas as vilas. Actualmente, perante a escasez e desigualdade territorial de recursos, boa parte das persoas con dano cerebral deben desplazarse fora da súa localidade para ir ao centro de atención. Por todo o exposto desde a Federación Española de Dano Cerebral, que representa a 46 entidades e a máis de 11.000 persoas socias, reclamamos que se impulse unha estrategia nacional de atención ao dano cerebral que garanta unha atención coordinada, integral e multidisciplinar a cada persona con dano cerebral, independentemente da súa situación socioeconómica e do seu lugar de residencia, que se elabora un censo de persoas con dano cerebral para así poder dimensionar os recursos necesarios para unha adecuada atención desde o colectivo, que se crea a categoría diagnóstica dano cerebral, aplicable no momento da alta hospitalaria. Que se inclúa a familia como parte beneficiaria do proceso de atención e non son como parte colaboradora, para que esta tamén reciba información, formación e apoio psicolóxico que requiere durante todo o proceso. Que nos plans de atención sociosanitaria se teñen en conta as necesidades específicas das persoas con dano cerebral con maior vulnerabilidade, como son as persoas con dano cerebral severo, os menores con dano cerebral e as persoas con alteracións graves da conducta, así como das súas familias. Este 26 de outubro, Día Nacional do Dano Cerebral, as persoas con dano cerebral, queremos que se escoite a nosa voz e se atendan
as nosas peticións. Necesitamos unha rehabilitación especificada que garanta a inclusión social e que axude a conseguir unha adecuada calidade de vida, xa que unha vida salvada merece ser unha vida vivida con dignidade.